Bueno, o primeiro punto da orde do día desta sesión extraordinaria é a aprobación, se procede a acta anterior, que por falta de tempo material non está redactada, vale? O segundo punto da orde do día é a aprobación, se procede, do dictamen sobre a aprobación do modificado do proxecto melloras de pavimentación e seguridade vial en pista de Orois a Maceda e outras do POS Plus adicional 2-2020. Bueno, na sesión realizada pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno o venres 25 de xuño de 2021 emitiuse o seguinte dictame. Voume remitir en concreto ao acordo. Primeiro, aprobar o seguinte proxecto incluído no Plan Provincial de Cooperación as obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus adicional 2-2020. O proxecto é modificado do proxecto melloras de pavimentación e seguridade vial en pistas de Orois a Maceda e outras. Ten un financiamento da Deputación de 208.732,86 euros. O Concello 38.255,87 euros. O total do orzamento son 246.988,73 euros. En segundo lugar, dictaminouse declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias conforme ao informe técnico de data 25 de maio de 2021. En terceiro lugar, que consta no expediente certificado de existencia de crédito da intervención municipal de referencia 240/2021 de data 4 de xuño de 2021. Asimismo, dictaminouse dar conta deste acordo á Deputación Provincial da Coruña achegando os anexos correspondentes. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, bons días a todos e a todas, compañeiros. Ben, pois tal como acaba de relatar a secretaria, traemos este proxecto hai pouquiño máis de un ano, non? O 25 de xuño de 2020 para a súa aprobación. E agora volvemos a traer unha modificación. Unha modificación que implica gastos en recursos materiais e humanos, además dos trámites administrativos que vai a ter que pasar pola Deputación da Coruña. É dicir, un ano perdido tramitando unha modificación dun expediente. E por que digo un ano perdido? Porque se trata de sacar do expediente a tan nomeada pista do señorito. É dicir, unha pista incluída no proxecto que posteriormente vostedes pois anunciaron que arranxaron. Eu non sei se esqueceron que estaba no proxecto ou que non tiña algunha actuación de emerxencia que había que subsanar. Por certo, podíamola ben meter agora que temos o informe de patrimonio e supoño que terán vostedes as autorizacións sectoriais porque está destrozada. Poden ir ver. Entón, o que se deduce dos antecedentes do técnico municipal que asina o proxecto é que se realizou unha actuación e non se pediron os informes sectoriais, polo menos o de patrimonio, a outros non fai referencia, pero para futuras cuestións eu aconsello ao Goberno Municipal de Melide que faga uso das ferramentas gratuitas como o Plan Básico Autonómico para que vexa que autorizacións sectoriais hai que pedir cando se tramita un proxecto e a partir de aí as pida, porque unha pista desa horra non é unha pista con rego asfáltico, inda que se queira poñer no expediente. E, polo tanto, este grupo intenta, na medida do posible, que todas as actuacións que sexan obras saian deste pleno por unanimidade, coa legitimidade que ten o goberno para escollelas. Pero parécenos unha auténtica chapuza o que se trae aquí. 17.000 euros que se gastaron na pista do señorito. Un proxecto do POS adicional do ano pasado que aprobamos neste pleno na que iba a pista do señorito. E despois se pon nos antecedentes do informe do técnico municipal que agrava as actuacións en asfáltico son o mismo que Zorra, pero agora se desdí
porque patrimonio lle di efectivamente, non sei por qué, supoño que habería algún tipo de control, que había efectivamente que pedir ese informe. Eu instolles a que metan outra vez a pista do señorito. É triste, pero está destrozada. En todo caso, e volvendo á coherencia do noso grupo, e como dixen ao principio, as obras intentamos que saian por unanimidade por este pleno, porque creemos que todas, mellor ou peor, ou podemos ter un cambio de parecer, pois que son necesarias. E, polo tanto, advertindo que, por favor, isto non volva a suceder, pois sí que nos gustaría que se axilizara e que estas meteduras de pata, na medida do posible, se evitaran. O noso voto, así é todo, e con todas estas apreciacións que facemos constructivamente, vai a ser a favor. Moitas gracias. Gracias, señor portavoz. Ten a palabra o portavoz do PSOE, señor. Bos días. Bueno, pois o noso voto evidentemente vai ser a favor. Este é un POS, o primer POS que aprobou este goberno, de 246.000 euros, con unha serie de obras absolutamente necesarias para todo Melide, tanto no urbano como no rural. Pistas que están destrozadas, que levan destrozadas anos e que se intenta abordar agora. Cando digo anos, digo máis de 6-7 anos, pistas que están moi mal. Entre elas, a do Camino do Señorito, que se daría para escribir un libro importante. Co cal, en principio, este é o primer turno de palabra do Partido Socialista que votamos a favor. Esperamos que este ano poder executar este post tan necesario. Gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Bueno, este proxecto, como dixo un compañeiro, é un proxecto dedicado integramente ao rural, porque é moi necesario. E aquí falouse de dilacións, de retrasos, e entón aquí a memoria é moi mala, moi mala. Cando nos entramos e vemos o que había executado, o último POS que executou o anterior goberno foi do ano 2016, e podo traer algún exemplo. Había unha obra que é o proxecto da Senda Peonil As Cazallas, que se aprobou o 8 de outubro de 2015, pediuse próloga o 14 de xuño de 2018, outra o 30 de novembro de 2018, e se empezou a facer as obras en febreiro de 2019. Eso tamén é dilación. Ou outra, como é os accesos ao núcleo de Furelos, que tamén se aprobou no pleno do 8 de outubro de 2015, solicitouse autorización en decembro de 2015, pero iniciouse a obra o 20 de xullo de 2018, non? Sempre hai cuestións que poden retrasar, e iso pasa constantemente, pero, bueno, quero dicir que todo o mundo ten as súas cuestións e todo o mundo ten as súas particularidades. Esta obra foi aprobada, certo, en xunio de 2020, pero levamos executando obras de poses do ano 17, do ano 18 e do ano 19, e xa estamos cas do ano 20. Por lo tanto, tampouco o retraso que había era enorme e estamos poñéndonos ao día, non? E, por lo tanto, esta obra creemos que é importante e querémolas aprobar o antes posible para executalas o antes posible. Gracias. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, gracias, señor alcalde. Ben, nós non imos a estendernos máis. Eu vexo que por parte dos membros do goberno non interesa o debate sobre este proxecto. Interesa, como sempre, volver ao pasado. Mais pouco falar do punto da orde do día, é dicir, da pista do señorito e da falcatruada e da chapuza que se fixo sin informes sectoriais. Efectivamente, ao voceiro e concelleiro de Adiante Melide lle digo que a adaptación da Lei de Contratos do Sector Público non foi sinxela para ninguén, non está sendo sinxela tampouco para outras administracións e recórdolle que xa están vostedes no ecuador da legislatura, polo tanto, siguen executando obras e tamén, quero dicir, eu creo que aquí temos que ser xustos tamén ca aquela xente que deposita a súa confianza en cada formación e dicirlles que, igual que eu recoñezo
que Melide está afectado por moitos sitios por permisos sectoriais, decirlle que os POS que se aproban nun ano se executan nese ou no seguinte. É dicir, o que non vale que vostede me diga que o POS das cazallas, o POS non sei cal outro referenciou, cita un expediente, pero non cita os antecedentes dese expediente, que creo que son demasiado sustanciais e están as actas colgadas nas mesas de contratación públicamente que poden consultar calquera veciño ou veciña de Melide que teña dúbidas para decir e para saber o que pasou neses expedientes. E se vostede non o sabe, convídolle a que o faga, porque son cousas que dilataron o proceso en 5 obras, non en unha, en 5. Entonces non dubide vostede que aquí, mentres este partido gobernou, se traballou a arreo desde o Departamento de Contratación e outros moitos do Concello, igual que eu entendo que se está e que se debe traballar agora. Polo tanto, dende o noso grupo non vamos a reiterar o dito, só queremos evitar isto e a partir de aí, como dixen ao principio, o noso voto vai a ser a favor porque entendemos que as obras son necesarias e que, aínda que non sexan as que nós escolleríamos, ou sí, nós intentamos que sempre saian as actuacións a non ser que sexan descabelladas por unanimidade. Mais nada para este punto. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do PSOE, señor. Moitas gracias. Decía a portavoz do Partido Popular que igual non eran as obras que elas houberan seguido. Parecenos ben. Para nós sentimos orgullosos das obras que aquí escollemos e todas e cada unha teñen a xustificación e a necesidade e a urxencia. E cando se executen amosarase iso que estou afirmando aquí. Falaba a portavoz do Partido Popular que non quere falar do pasado, sempre referíndose ao pasado. O pasado non hai que avergonzarse dele, do vosso, do noso e de todos. E está aí para analizalo e para telo presente para poder mellorar de cara ao futuro. Co cal, o pasado hai que, como ben fixo Xosé, telo en conta para non admitir leccións innecesarias de retrasos como vos tivestes. En 2015 aprobastes un POS para cambiar unhas ventanas no multiusos que se estivo executando no ano 2019 deprisa e correndo e, bueno, deixaré este caso o do POS do 2015. Que máis? Importante falar tamén do Camiño do Señorito. Estás mezclando os primeiros 50 metros do Camiño do Señorito cos metros restantes hasta que se atopan con Santos. Estás mezclando dúas partes que non teñen nada que ver unha ca outra, pois son procedimentos separados. É curioso que haya xente que lle guste que as pistas de Santiso esteñan ben, esteñan asfaltadas, e cando confluyen con Melide que esteñan destrozadas. E que fagan todo o posible para que non as podamos arreglar. Co cal, despois de telo destrozado durante moitos anos, cando se queixaba a xente que viña de Santiso e notaba cando chegaba a Melide, e non fixeron absolutamente nada os anteriores gobernos, agora que nós pretendemos e intentamos para darlle solución, o único que se nos pon son trabas e son críticas. Realmente, este POS é moito máis co Camiño do Señorito, é moito máis, ten moita máis trascendencia, ten moita máis importancia, e ese camiño para nós é importante, e abordaremos a solución convenientemente, cousas que non fixeron outros gobernos. Agradecemos o teu voto a favor, agradecemos o voto do Partido Popular, perdona a singularizar, agradecemos o voto do Partido Popular a favor destas obras, non podía ser de outro xeito, igual que nós votamos en todos os POS, mentras que vos estivades gobernando, e na que a veces tiñamos discrepancias. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o señor Iglesias de Adiante Melide. As posicións quedaron claras, entón vamos a apoiar a proposta. Gracias a todos polas aportacións e polo voto favorable. Vamos proceder á votación. Votos a favor. Polo tanto, non hai nin votos en contra nin abstencións. O terceiro punto da orde do día é a aprobación se procede do dictamen sobre acordo de non división en lotes do investimento incluído no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post Plus Adicional 2 de 2020, denominado Modificado de Proyecto Melloras
de pavimentación e seguridade vial en pistas de Orois, Maceda e outras. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, o venres 25 de xuño de 2021, emitiu o seguinte dictame que na súa parte dispositiva establece, primeiro, non dividir en lotes o investimento obxeto do proxecto modificado do proxecto Melloras de Pavimentación e Seguridade Vial en pistas de Orois, a Maceda e outras, redactado polo arquitecto Pedro Taboada de Zúñiga Campos, asinado digitalmente o 15 de abril de 2021 cun importe de 204.122,92 euros e un IBE de 42.865,81 euros, o que supón un presuposto total de 246.988,73 euros, que se incluye dentro do Plan Provincial de Cooperación Plus Adicional 2020, cos datos que xa se indicaron. Esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do proxecto indicado está xustificada pola concorrenza dos seguintes motivos válidos de acordo co disposto no artigo 99.3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público e quedará debidamente xustificada no expediente de contratación. Dificultaría a correcta execución do investimento dende o punto de vista técnico e provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións. A división en lotes tería un importante custo económico para o Concello e implicaría unha maior dedicación do seu personal técnico e administrativo pola necesidade de redactar documentos técnicos independentes para cada lote que servisen de base á licitación, con seguridade xurídica necesaria para definir con exactitude o obxecto do contrato. Aínda que algúns proxectos ou pregos inclúen distintos orzamentos parciais ou partes que poderían ser executados por lotes, moitas veces existen partidas comuns a todas elas, como son as relativas á seguridade e saúde, a control de calidade, a xestión de residuos e outros conceptos, cuxa aplicación aos distintos lotes exixiría realizar novos cálculos, novos documentos técnicos para a adxudicación en lotes. Incrementaríase o número de expedientes de licitación que o Concello tería que realizar co conseguinte custo de tempo e de recursos persoais e materiais. A división en lotes suporía un retraso na adxudicación dos investimentos e, polo tanto, na súa execución, pola necesidade de realizar con carácter previo á licitación tarefas técnicas e administrativas de división en lotes do proxecto ou prego e, como consecuencia, polo incremento do número de expedientes de contratación. A dirección técnica das obras e das subministracións complicaríase debido ao incremento do número de contratistas adxudicatarios como consecuencia da división en lotes, o que ademais dificultaría a necesaria coordinación da execución dos distintos investimentos nos concellos. No Concello. Ten a palabra a portavoz. Por favor. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, nós, como xa nos vimos reiterando nas distintas comisións de asuntos do Pleno, entendemos que este punto se refire a dictames de carácter totalmente obxectivo e técnico e, polo tanto, non imos entrar a discutir máis nada. Deixamos claro a nosa posición de que a non división en lotes é o que estimen os técnicos dos departamentos pertinentes. O noso voto vai a ser a favor. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista, señor Prado. Votamos a favor. Ten a palabra o portavoz de Adiante Benítez, señor Iglesias. Imos votar a favor. Moitas gracias. Non sei se fai falta un segundo turno. Se non fai falta, procedemos entón á votación deste punto de non división en lotes. Votos a favor? Bueno, por unanimidade, por lo tanto, non fai falta pedir máis votación. Bueno, auséntase o señor Xosé Iglesias por motivos da abstención. O punto 4 da orde do día é a aprobación. Se procede ao dictame sobre recuperación posesoria
do terreo público definido no informe técnico de replanteo elaborado en relación ao expediente de recuperación da posesión de parte da parcela 355 do polígono 54 que fora ocupada pola parcela con número catastral que figura na orde do día e que figura no catastro a nome de José Mosteiro Soto e no antigo catastro aparecía como comunal, incoado en cumprimento da sentencia do Xulgado Contencioso Administrativo número 4 de A Coruña, dictada no procedemento 355/2010 e confirmada polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia coa sentencia 4251/2014. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do venres día 25 de xuño de 2021 emitiuse o seguinte ditame que na súa parte dispositiva dictamina favorablemente o seguinte acordo: proceder á recuperación posesoria do terreo público definido no informe técnico de replanteo elaborado por David Prieto Sanguiao de data 16 de junio de 2021 conforme a plano de deslinde e superficie e informe de validación gráfica que incorpora parcela de 391 metros cuadrados segundo se recolle no informe de validación gráfica alternativo, código seguro de verificación, linda norte parcela co número catastral que figura no expediente, ao leste tamén ca parcela que figura co número catastral que lle corresponde, ao sur ca circunvalación Campo da Feira e a parcela co número catastral 101-630-07 NH8511N e ao oeste Rúa María Casares. Segundo, notificar o acordo que se adopte a don José Mosteiro Soto e aos que poidesen ter interese legítimo como don Álvaro García Mosteiro, don Carlos Taboada Santiso e don Manuel Ferreiro Sánchez. Terceiro, facultar a alcaldía para a realización de cantos trámites que sean necesarios en dereito para a execución deste acordo en xeral con todo relacionado con este asunto. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, o Partido Popular analizado o expediente, o respeto, o longo expediente do que estamos a falar e tamén delicado, estimamos que faltan por parte da parte demandada, según o que temos entendido e podemos averiguar, algúns elementos de xuicio que non están dentro do expediente, como son cuestións que os propietarios actuais pois supoño que sodes sabedores que eles pois argumentan. En todo caso, e sin ningún tipo de crítica, que non é a palabra axeitada, sobre as accións legais que están dictaminadas no informe de Secretaría en canto ao procedemento e a recuperación de bens, que teña ben legalmente a executar a Administración, o noso voto vai a ser de abstención, máis nada. Moitas gracias, señor Prado. Bueno, gracias. Brevemente. Sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do 16/7/2015. Este goberno cumple unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Cumprímola hoxe, o ano 2021. Pouco máis que hai que decir. Vamos a ver, efectivamente, esta é unha sentencia do ano 2015 e estaba a piques de prescribir e pediu a parte que demanda, pediu a execución da sentencia e a partir de aí facer caso do que ordena o xulgado. Pouco máis pode dicir ao respecto. É dicir que si prescribise, pero non prescribiu, pediuse a execución da sentencia e iso dictaminou o que dictaminou. Tamén ben certo é que a parte afectada empezou a interesarse polo tema fai 8 meses ou así, porque a mí sorprendeme moitísimo que non tiveran nomeado, pois, por exemplo, un abogado desde o principio do procedimento, é dicir, cando se dá a sentencia, se se pode recurrir, se non se pode recurrir, cales son os pasos a seguir, e desde o 15
O 19, desde logo, que eu sepa, e eu remito as persoas, pero claro, o xuez deu-nos uns plazos, iso como ven no expediente. Por lo tanto, pouco nos pode dicir con respecto á recuperación da parcela. O xulgado entende que é de titularidade pública. Pois, pouco máis se pode dicir, a verdade, que non sei. Bueno, en calquer caso, ten vostede a palabra. O Partido Popular, como dixo no seu primeira quenda, leu o expediente, estudiou no axeitadamente, entendemos que é unha cuestión que ten que cumprir os procedementos e non sabemos ata que punto a outra parte fixo correcto, evidentemente, como dixemos tamén. Entón, o noso voto vai a ser de abstención e nada máis ao respecto que oxeta. Moitas gracias, señor portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. E que aquí non se trata de que unha parte ou outra fixeran o correcto, tratase de que hai unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que di que hai que cumplir. Non se trata de que unha parte ou outra non. Tratase de que 6 anos despois, 6 anos non, faltan uns días, porque estamos en xulio, pero ainda nos faltan 15 días. 6 anos despois, que incumplen unha sentencia judicial este goberno. A partir de aí, absterse, poñerse de perfil, pois é o mesmo que se fixo desde o ano 2015 hasta agora. Nós votamos a favor. Moitas gracias, señor Prado. Eu non vou entrar a decir se están ben defendidos ou non. Cada persona que se sinte presuntamente fastidiada porque ten que facer unha serie de actuacións, non vou entrar en iso. É dicir, cada un ten que saber o que ten que facer en ese sentido para defender os seus intereses. Por cuestións que desconozco, ou non o fixeron, ou fixeron o tarde, non o sei. É dicir, e, insisto, é dicir, isto ven dunha sentencia do ano 2015 e pediuse a execución da sentencia antes da súa prescripción. A partir de aí, o que dictamine o xuez en cuestión, ou a xuiza, que corresponda. Por lo tanto, pouco máis podo decir. Bueno, procedemos entón neste punto a votar. Votos a favor, abstencións, e xa non pido votos en contra, posto que pase o señor Iglesias. Pasamos logo ao punto 5 da orde do día, que a aprobación se procede do dictame sobre a aprobación inicial da ordenanza do Servicio de Saneamento e Depuración de Augas Residuais do Concello de Melide, do Regulamento de Funcionamento do Servicio de Madrugadores a cargo do Concello de Melide nos colexios públicos de educación infantil e primaria. Ten a palabra a portavoz do... teño que ler perdón. No. Bien. O ditame é o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza municipal do Servicio de Saneamento e Depuración de augas residuais do Concello de Melide, que se transcribe no anexo 1. Segundo, aprobar inicialmente o Regulamento de Funcionamento do Servicio de Madrugadores a cargo do Concello de Melide nos colexios públicos de educación infantil e primaria, que se transcribe no anexo 2. Terceiro, someter a dita ordenanza e o Regulamento Municipal a información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que os interesados poidan presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. Publicado o anuncio no BOP, simultaneamente publicarase o texto das ordenanzas municipais e o regulamento no portal web do Concello mediante anuncio na sede electrónica. De non presentarse reclamacións ou suxestións, no mencionado prazo consideraránse aprobados definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. O acordo de aprobación definitiva da ordenanza e do regulamento co texto íntegro da mesma publicarase para o seu xeral coñecemento no tabuleiro
de anuncios do Concello e no boletín oficial da provincia. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica e no portal web. Ademais, remitirase á Administración do Estado e ao Departamento correspondente da Comunidade Autónoma no prazo de 15 días a certificación que acredite a elevación a definitiva da aprobación inicial, así como copia íntegra autenticada do expediente, e non entrarán en vigor hasta que se publique completamente o seu texto e transcurrirse o plazo previsto no artigo 65.2, e o de 15 días hábiles a partir da recepción da comunicación do acordo de que dispoñen a Administración do Estado e a Comunidade Autónoma para formular o requerimento por infracción do ordenamento xurídico. En sexto lugar, facultar ao señor alcalde para suscribir e asinar toda clase de documentos relacionados con este asunto. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, imos intentar ser breves en canto a exposición do que creemos que é importante tanto sobre a ordenanza de vertidos como na ordenanza de madrugadores. Con respecto á ordenanza de vertidos, sabemos que Augas de Galicia colaborou con este Concello e puxo a disposición o persoal técnico, co cal o noso grupo quere agradecer públicamente ao dispor, que ademais debe ser así, entendemos que debe ser así, porque sodes sabedores de que somos ampliamente localistas e sabemos das carencias que pode ter unha administración local respecto a determinados temas que teñen que contar con apoio de técnicos, pois neste caso da administración autonómica, como se foran de outra administración. En canto ao texto da ordenanza, temos algunhas cuestións que creemos que deberían mellorarse, aínda que comprendemos que están dentro do que a legislación básica en temas de procedimento se estima. Por exemplo, o artículo 14.9. Se estima un prazo de 6 meses para a resolución dos expedientes de tramitación da correspondente autorización de vertido e en caso de que non se tramite, evidentemente, o silencio vai a ser desestimatorio. Entendemos que eso debe ser así, é dicir, outorga unha facultade de dominio público e, polo tanto, o silencio é desestimatorio, é así procedimentalmente. Pero creemos que aquí tamén hai que facer un exame de conciencia, se me permite o símil, para decir que non sei cal será a repercusión que espera o Goberno con respecto á autorización destes vertidos e, polo tanto, 6 meses eu creo que ou ben deben ser ampliados ou ben debe haber tamén unha cláusula máis favorable ao administrado, non? É dicir, que non se proceda á prescripción do expediente e que se sea o suficientemente dilixente na medida do posible dos expedientes municipais con respecto a este tema. Despois, no artigo 26, as potestades de inspección. Gustaríanos igualmente que, ademais de coordinar, como se coordina actualmente, porque xa existe esa potestade de inspección polo plan de vertidos, plan de control de vertidos de Augas de Galicia, creemos que se refire igualmente a eso, o texto, a nomenclatura que fai o artigo 26 da ordenanza que se propón para a súa aprobación no pleno, pero non estaría de máis que se explicitara no texto da ordenanza a xerarquía normativa ou jerárquica da quen depende, non? É dicir, entendemos que a administración municipal depende do señor alcalde, neste caso, é piramidal, pero se deixa un pouco o procedimento sancionador e non se entra a regular. Entendo que ou ben habría que referirse ao procedimento sancionador básico da Lei 40 ou da Lei 39 ou ben pois estipulalo de algunha maneira, non? En todo caso, é certo que é unha ordenanza, non é un regulamento, igual é pedir demasiado. Entendemos que sería beneficioso unha maior concreción. En canto ao artigo 31, parécenos que seguides os prazos de prescripción para unha cousa e para outra non entendemos por que 5 non 6 para seguir tamén a regla xeral, pero en todo caso, volvo a decir que son cuestións potestativas, é dicir, é unha cuestión que nos preocupa para mellorar o texto desa ordenanza.
Había xa unha ordenanza que actuaba de maneira subsidiaria e que a temos desde o ano 2009, creo recordar. O Grupo Popular, en canto a esta cuestión, ademais das apreciacións que se fan ao texto e que entende que poden ser construtivas, aínda que quedan ao bon entender do Goberno ou dos técnicos municipais, o que lle preocupa, e como avancei na miña intervención anteriormente, é que tamén isto implica deberes para o Concello. É dicir, efectivamente, se fai un control moi exhaustivo sobre o enganche á rede de saneamento, co cal nós estamos de acordo, pero tamén implica que o Concello ten que facer melloras na rede de saneamento que a todo momento non houbo por parte deste Goberno ningunha grande. Entón, eu convido a que, parellamente, a que isto avance, tamén demos exemplo como corporación aos veciños e veciñas de Melide. Desde ese punto de vista, nós non temos máis nada que dicir respecto á ordenanza de vertidos, así unhas pequenas aportacións e esas dúas advertencias de, por unha parte, vamos a ser dilixentes con ese silencio negativo para que nunca chegue a producirse, e por outra parte temos que exixir pero nós tamén dar, é dicir, hai que empezar, e a vos toca en este momento, neso creo que non lle podes tirar moito das orellas ao anterior mandato, que é a cuestión do saneamento. É dicir, aínda que non sexa todo agradable que ten que ser como unha rúa ou outra cousa, o saneamento hai que facelo. E para eso depende hai algún problema ou algo que continuamente estades falando cando eu falo, a verdad que é un pouco incómodo, pero entendo que non debo meterme niso. Vou a seguir, porque todos temos maña por diante e este grupo ten cuestións laborais que atender. Ben, en canto ao servizo de madrugadores, con esta cuestión entendemos dúas cousas. Por unha parte, vimos publicado a semana pasada no BOP xa o prezo público. Entendemos que nos habría gustado, pero simplemente é unha apreciación, que primeiro poidamos debater en pleno, poidamos achegar as nosas posicións e a partir de aí, evidentemente, como digo sempre, o Goberno ditamina. Ben, vemos que está o proceso en marcha, o pouco podemos aportar aquí neste sentido, pero queremos destacar algunhas cuestións. De un primeiro momento, o informe da interventora, en este caso, fala da necesidade dun estudio económico. Estudio económico que non sei se hai ou que non consta no expediente en este momento. Nos non o temos, salvo erro ou omisión. Entón, faltanos un pouco esa patiña de saber a demanda, saber como se vai levar a cabo. Entendemos que o regulamento que se trae hoxe a pleno é un regulamento básico, un regulamento necesario no expediente. Tamén botamos en falta unha asignatura dun convenio que supoño que tamén será posterior, cos espazos públicos que ten que utilizar o Concello cos CEIPs neste caso. E en canto a cuestións de procedimento, tamén temos algunha apreciación que facer. Gustaríanos que as solicitudes incompletas que se subsanaran, que non foran anuladas directamente. Eu creo que iso non nos costa nada darlle os 10 días pertinentes. Supoño, tal como lemos no expediente, que a idea sería publicar de hoxe o 15 de xullo para que se apunten os nenos. Entendo que aí vai haber unha prórroga ou unha ampliación de plazos potestativa porque non imos a chegar. É dicir, o regulamento pon eso no seu anexo de que sempre se van a apuntar do 1 de xullo ao 15 e implica que hoxe estamos o 1 de xullo. En todo caso, dende o Grupo Popular entendemos que aínda que os textos poden ser mellorables, tal como dixemos,
E por todo o que explicamos anteriormente, o noso voto vai a ser favorable ás dúas regulamento e ordenanza. Máis nada. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do PSOE, señor Prado. Si se me permite, referirme a ordenanza de vertidos para despois cederle a palabra, digamos, polo de madrugadores. Bueno, evidentemente parecenos importante aprobar esta ordenanza de servicios de saneamento e de depuración de augas residuais. Somos conscientes, todo Melide é consciente, evidentemente este grupo municipal é absolutamente consciente dos problemas gravísimo que leva sufrindo Melide co asunto dos vertidos e da depuración das augas. Desde fai moitos anos. Poderíanos facer falta varios millóns de euros para resolver o problema de raíz, cosa que non temos. Cogalo que sí temos é que aplicar dilixencia, compromiso e intentar resolvelos da forma máis comprometida co medio ambiente. Dende logo, en estes 2 escasos anos que levamos de goberno xa se fixeron cousas, evidentemente, como decía a portavoz do Partido Popular, non moi grandes non nos fixeron eles 8 anos, de feito non fixeron absolutamente nada, pero non é o momento ahora mismo de debatir desto, de que se fixo antes e de que se está facendo ahora. Estamos convencidos que ainda temos moito que mellorar, pero que sí se están facendo moitas cousas. E por iso é importante dar este primer paso en aprobar esta ordenanza. E sobre a colaboración da Augas de Galicia, igual debatimos noutro momento. Moitas gracias. Ahora procederei a darlle a palabra con respecto ao tema da ordenanza a que se referiu o portavoz do PSOE, a señor Iglesias. E depois procederei con respecto á segunda parte, a concelleira do ramo, con respecto ao tema de madrugadores. Por lo tanto, ten a palabra o señor Iglesias. Perdón. Sí. Sí, porque primeiro, como ven por orden o dos verquidos, vamos a pasar o dos verquidos que falou el, e depois procederei a segunda parte, pois a que comentedes o que teñades que comentar, e depois continuaremos. Non sei se me expliquei excesivamente. Pois ten vostede. Ben, como xa se falou aquí, hai unha ordenanza vixente, non?, sobre o tema de saneamento, que é do ano 2009, non? Por tanto, pasaron xa 11 anos desde que está en vigor esa ordenanza e, polo tanto, a legislación en materia medioambiental, como é evidente, sofriu cambios, non, ao longo destes anos. Así, no ano 2010, entra en vigor a Lei 9/2010, non, de Augas de Galicia, onde no seu artigo 27 di que é competencia municipal o tratamento das augas residuais e a prestación do servicio da rede de saneamento, e incluído o control dos vertidos a esas redes. Tamén é importante que no 2012 aprobouse o decreto 141/2012 no que desenvolve o regulamento marco do Servicio Público de Saneamento e Depuración de Augas, no que se basa normativamente a elaboración desta nova ordenanza. Como dixen, como é evidente, a ordenanza actual de 2009 está desfasada e non cumpre cos criterios medioambientais actuais, tanto de normas a nivel galego, a nivel estatal e a nivel europeo. Esta ordenanza vai regular as condicións para a autorización dos vertidos, o establecemento de limitacións, de xeito que non causen efectos perxudiciais tanto ao medio ambiente como á rede de saneamento, non? Esta ordenanza ten fundamentalmente unhas finalidades que é adecuar a calidade da auga aos afluentes da edar, previr danos ou alteracións que poidan reducir ou anular a eficacia dos procesos de tratamento da estación depuradora. E, por suposto, evitar emisións incontroladas de contaminantes, entre outras. Esta ordenanza, como podestes observar, consta de 34 artigos, unha disposición transitoria, unha derogatoria, que é a derogación da anterior ordenanza, e 2 derradeiras e 6 anexos. Consta de 5 capítulos, donde hai os deberes do usuario, sobre o emprego da rede, sobre a inspección e control e réxime de infraccións. Creo que está claro a necesidade desta ordenanza, despois do que estamos vivindo ao longo destes anos, e hai que puñela e actualizala e puñela en vigor
para ter os instrumentos axeitados, e non só a ordenanza é un instrumento válido, hai que poñer outros instrumentos acorde, como é o reforzamento de persoal e como é a modernización, non? Por lo tanto, dentro do noso grupo vamos a apoiar esta proposta. Muchas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a señora Iglesias. Bo día. Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, en relación co regulamento, bueno, buscas aí unha serie de pegas. Sabes que estes son regulamentos tipo, digamos, e que a partir de aí se adecúa a cada concello. Entonces, con respecto a isto, se houbéramos traído outro, seguramente que ya toparías algunha outra pega. Entonces, son reglamentos tipo sin máis. Vale. Con respecto ao que decías antes, non estábamos falando, polo que tú cando dixeches. No, Dalia, non estábamos falando. Bueno, ceñíndonos ao tema que nos atingue, decir que bueno, non esperábamos menos de que contáramos co vosso apoio para levar a cabo isto, porque a fin de contas é unha demanda e é unha necesidade e ademais un asunto que digamos xa que é de xustiza social, que levaba demandándose moitísimos anos, que nunca hasta ahora se puxo en práctica e que responde, como decía, a necesidades básicas neste pobo para intentar conciliar de algún xeito a vida familiar e a vida laboral. Contamos co apoio das AMPAs, co apoio dos centros educativos e a nosa idea é poñelo en funcionamento canto antes para, como decimos, para responder a unha necesidade básica. Entonces, o noso voto, como xa adiantei, vai ser a favor. Moitas gracias, señor Iglesias. Diga a palabra a concelleira. Bueno, vostede tamén concelleira, pero neste caso Carmen de Adiante Melide. Bos días a todas. Bueno, hoxe traemos ao pleno o servicio de madrugadores, que consiste, bueno, un pouco no atención a cuidado e custodia das crianzas nos 3 colexios públicos do noso concello, dende as 7:30 da mañán ata o respectivo inicio da xornada letiva de cada centro, vale? Obxectivos do programa, bueno, poden ser bastantes: educación para a saúde, educación para a convivencia, pero fundamentalmente a conciliación da vida laboral e familiar. Vaise levar a cabo nos propios centros escolares, vale, como xa dixen, desde as 7 da mañá ata o inicio de cada xornada. Vai haber 4 modalidades, que vai ser mensual con sen dereito a almorzo, ou días puntuais, días soltos, que teñan necesidade do servizo. Vale, o prezo está publicado efectivamente, se mal non recordo, 23 de xuño, e as tasas, bueno, son as que están publicadas: 40 euros a tasa mensual con almorzo, 30 sin ela, e despois días soltos con e sin almorzo, 4 e 3 euros respectivamente. Con respecto ao que decías do prazo, o prazo vai estar aberto durante todo o ano. Por qué? Porque, aparte de ser un servicio mensual, temos que satisfacer as necesidades dos pais e das nais que puntualmente necesitan recorrer este servicio para conciliar a vida familiar e laboral. Como dixo a miña compañeira Chus, levamos meses traballando nesto, traballouse sempre en consonancia tanto cas AMPAs como cos centros directivos, perdón, que non me saía. E tamén que me decías a asignatura do convenio. Temos por escrito xa a concesión das aulas por parte dos centros, e son eles as que despois solicitan a Consellería a cesión das aulas. Polo tanto, aí tampouco temos ningún tipo de problema. Fíxose no seu momento, en colaboración cos centros educativos, unha sondaxe dos cativos que podían ter necesidade do servicio, e a verdad é que se detectou unha gran necesidade do servicio. Estamos falando que cada centro propuxo máis de 20 nenos e nenas que van acceder ao servicio. Despois, claro, hai que mirar a confirmación das matrículas. Polo tanto, non podemos que estar máis que contentas de poñer en marcha un servicio que é tan importante como necesario, porque ao final todos sabemos que conciliar é unha realidade tremendamente difícil, e polo tanto é a nosa obriga poñer os recursos precisos para que conciliar deixe de ser unha utopía.
e pouco a pouco se convirta nunha realidade, porque ao final é un dereito e así ten que prevalecer. O feito de formar unha familia, sobre todo para as mulleres, que é a que máis nos afecta neste senso, non pode ser que temos que deixar a parte o noso desenrolo no ámbito laboral ou persoal. De aí a nosa satisfacción de poñer en funcionamento este servicio, porque como axentes de cambios sociais que somos podemos cubrir unha necesidade que por unha parte era tan precisa como demandada polos pais e nais das crianzas dos nenos e nenas do noso concello. Nada máis. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora García. Moi ben, gracias, alcalde. Imos entón polo segundo turno. Se vos parece, facemos o mesmo, é dicir, empezamos por saneamento e despois por regulamento de maneira moi descriptiva. Ben, decía o compañeiro do PSOE que en 2 anos eles, pois, bueno, vos non fixerades grandes obras e que, como non, aproveitar a puntilla para comentar algo sobre o PP, non? Cando nós facemos apreciacións a un texto, facémolas da maneira que sexan máis constructivas posibles para a cuestión, non é sacarlle pegas a nada. Entón, e ademais o propio concelleiro Prado, tenente alcalde, decía anteriormente que non hai nada de avergoñarse do pasado. Efectivamente, ninguén dixo o contrario neste pleno, é dicir, e por iso tamén recordamos que houve grandes investimentos con convenios con administracións en este concello en materia de saneamento, é dicir, iso des testigos dunha delas, que é aquela obra que se nos pediu, falamos de habilitación de expedientes, bueno, pois esa valía para exemplo, aquela obra que traballamos man a man cos veciños de Santa María e que supuxo unha mellora de saneamento e que agora tedes encima da mesa a segunda parte, é dicir, son obras que se fixeron asinando convenios, con outras administracións e, polo tanto, se melloraron infraestructuras de saneamento. Tamén se fixo unha rede separativa nova na C840, que supuxo un investimento grandísimo e que non lle costou ningún peso a este concello. E así fomos facendo pouquiño a pouco tamén en todas as rúas, que vos aconsello, porque só fai falta mirar, señor Prado, vostede, que ademais contou tamén, señor Pérez, co voto favorable do PP. Quero recordar o último proxecto da Rúa Uruguai. Que pasa? Que os veciños das veciñas da Rúa Uruguai, e o dixemos aquí en pleno tamén, o advertimos, son de segunda, porque non leva canalización de saneamento xa. Non leva, estamos falando con saneamento. Señor Pérez, vamos a ver, eu estou falando de saneamento. Sinceramente, si quere podo continuar, se non volvemos ao mesmo. É dicir, eu estou dicindo que a min se me fixo unha alusión por parte do seu compañeiro de goberno sobre o saneamento, e a partir de aí eu estou relatando e contestándolle. Se fixeran así no Congreso, no Parlamento, válgame Dios, non se falaba de ninguén. A min gustaríame que tamén lle apelara aos compañeros cando falan de cousas que non teñen que falar, pero só o fai o Partido Popular. En todo caso, intentando ser constructivos, como sempre, só lles convido a que sigan ca política de rede separativa, que se lles exixe aos veciños, o Concello ten que pegar exemplos, e que na Rúa Uruguai, que está aprobada fai pouco, a rede separativa brilla pola súa ausencia. Entón, sexamos coherentes. Eso en canto a ordenanza de saneamento, que, como digo, vostedes falaban de Augas de Galicia e da colaboración. Home, os proxectos que teñen en riba da mesa, con todo o que acabamos de vivir no primeiro punto, auditados, autorizados por Augas de Galicia, de gran renome, e que ainda non son capaces de levar adiante, que máis queres de colaboración de Augas de Galicia? Que goberne tamén en Melide? Porque, claro, o que vos interesa, sí, e o que non, non. En fin, en todo caso, ordenanza, voto favorable do Partido Popular, facemos esas pequenas
aportacións que entendemos que son construtivas e que potestativamente o señor alcalde e o seu grupo, así como os seus socios, estimarán ou non se son pertinentes. Nós tamén auditaremos a execución desta ordenanza. Alégrame que o señor portavoz da Adiante Melide polo menos recoñeza que había unha ordenanza, inda que efectivamente pasaron anos, e que este instrumento aínda é o primer peldaño, polo menos recoñece unha realidade. En canto ao regulamento de madrugadores, agradezo a explicación da concelleira de todas as dúbidas que planteou este grupo. Tamén lle achego que estaríamos encantados de poder achegar algunha cousa máis e que non fora inmediato, pero, en todo caso, os nosos agradecementos. E, como digo, non son pegas, señora concelleira de Educación, non son pegas. O regulamento sabemos perfectamente que é un regulamento básico, é dicir, efectivamente, se estudiamos os expedientes é justamente para facerlle preguntas ao goberno. E o único que nos preocupa é, cando facemos preguntas, é que pode haber lagos no proceso. A señora concelleira explicounos efectivamente que se fixo unha sondaxe previa. E, polo tanto, a partir de aí, entendemos que o estudio económico que ten que facer intervención do Concello dará os seus froitos e estaremos pendentes do proceso. Pouco máis podemos decir a este respecto, entendendo que se me esquezou no anterior quenda de palabra, que supoñemos que vostedes van externalizar o servizo. É unha cuestión que tamén se crea a pregunta, pero como isto é o primeiro peldaño, por así decirlo, a regulamentación, estaremos atentos. Nos reiteramos o noso voto a favor das dúas cuestións. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz. Sí, con respecto á ordenanza do saneamento e da depuración de augas residuales. É verdad que pouco máis hai que decir. Para este goberno é un problema moi grave, que ven desde fai moitos anos e que intentamos atallar ca máxima dilixencia e control, utilizando as verbas da portavoz do Partido Popular. Dilixencia e control, e vai requerir tamén inversións. Por eso aprobamos esta ordenanza, porque sí que nos creemos que a dilixencia e o control e fazer inversións é unha obligación de todos os gobernos municipales e, por suposto, incluído isto. Tomámonos moi en serio o problema do saneamento e dentro das nosas posibilidades estamos actuando día tras día, mes tras mes, intentando controlar e mellorar algo que está moi mal e que necesita moitas inversións. Pero, desde logo, facemos da necesidade e virtude e cos medios que temos intentamos aminorar os problemas dos nosos vertidos, que por desgracia existe. Esta ordenanza é un primer paso, é un paso necesario, e por eso votamos a favor. Moitas gracias, señor Prado. Señor Iglesias, quere facer alguna aclaración, algún comentario, Maleris? Sí, con respecto... Claro, bueno, é un punto onde veñen dúas ordenanzas absolutamente distintas e entonces, ainda que o señor Prado, neste caso, fala das verteduras, se vostede quere añadir ou alguna cousa con respecto ao tema de... Nada, simplemente recalcar a importancia desta ordenanza, deste regulamento, perdón, en definitiva do servizo, e esperar que todo funcione correctamente. Moitas gracias, señora Leñira. Nada, pola miña parte, decir que ás veces os tempos apremian, polo tanto, neste momento foi a casuística que nos ocupa, e reiterar eso, a importancia, como fixo a miña compañeira, do servicio e a nosa satisfacción de poñer en funcionamento un servicio que era tan demandado despois de moitísimos anos. Nada máis. Gracias, señora Leñira. Ten a palabra o señor Iglesias. Non teño máis que puntualizar e que imos a apoiar a ordenanza. Moitas gracias. Vamos a ver, a ordenanza anterior, se esta se aproba, era do ano 2009. Se me salen as contas ben, pois casi unha dúcia de anos sen unha ordenanza armonizada co que di Augas de Galicia e, en definitiva, a Xunta. Por lo tanto, entendemos que é preceptivo
Aprobada. Con respecto ao comentario que fixo de Augas de Galicia e as súas axudas, estaría ben que entrase na página web e vexa as depuradoras que financia no seu conxunto e os gastos de explotación. Estaría moi ben. Sin ir máis lonxe, outro día 2.100.000 euros no Pino, que é un pobo que é un tercio deste. Esa é a cuestión. A partir deste momento vamos proceder á votación. Moitas gracias. Ausentouse o señor Pablo Costolla tamén por motivos de abstención para o debate e votación do punto 6 da orde do día, que a aprobación se procede do ditame sobre a revisión das condicións e requisitos que originaron a obtención dunha bonificación na cota íntegra do imposto sobre bens inmobles IBI como consecuencia dos acordos plenarios adoptados en datas 12 de xullo de 2018 e de 6 de febreiro de 2019. Na sesión realizada pola Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda, o día 25 de xuño de 2021, emitiuse o seguinte ditame, que na súa parte dispositiva sinala, primeiro, ditaminar favorablemente o acordo consistente en deixarse en efecto a declaración de especial interese ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven nos inmobles que se referencian por concurrir circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración acordada no pleno extraordinario do Concello de Melide de data 12 de xullo de 2018, do que deriva a perda do dereito ao beneficio fiscal do 95% dos citados inmobles, por non reunir as condicións que determina o artigo 4 da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmobles. En segundo lugar, determinar favorablemente o acordo consistente en manter a declaración de especial interese ou utilidade pública das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven nos inmobles que se referencian neste acordo por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración acordada no pleno extraordinario do Concello de Melide de data 12 de xullo de 2018 e no de data 6 de febreiro de 2019, dos que se deriva o dereito ao beneficio fiscal do 95% dos citados inmobles por manterse as condicións que determina o artigo 4.3 da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmobles. En terceiro lugar, dictaminar favorablemente o acordo consistente en manter a declaración de especial interese ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven no inmoble que se referencia tamén neste acordo por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración acordadas nos plenos extraordinarios do 12 de xullo do que se deriva o dereito ao beneficio fiscal do 95% do citado inmoble por manterse as condicións que determina o artigo 4.3 da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmobles ao producirse un cambio de clasificación catastral de rústico a urbano, sen que se altere a súa descripción catastral co destino agrario da construción.
En cuarto lugar, tamén dictaminar favorablemente o acordo consistente en manter a declaración de especial interese ou utilidade pública das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven nos inmobles que abaixo se referencian por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración acordada no pleno extraordinario do Concello de Melide de data 12 de xullo, cambiando o dereito ao beneficio fiscal do 95% ao 50% dos citados inmobles por modificarse as condicións que determina o artigo 4.3 da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmobles, dado que se produciu un cambio na súa descripción catastral incorporando construcións con un uso distinto das actividades agrarias, gandeiras ou forestais, como por exemplo residencial, véndose polo tanto modificada a súa porcentaxe de bonificación. En quinto lugar, dar traslado do respectivo acordo do Departamento da Intervención Municipal do Concello de Melide, así como o Servicio de Xestión Tributaria da Deputación da Coruña. En sétimo lugar, publicar o contido do respectivo acordo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide aos efectos oportunos. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, a señora María García. Gracias, señor alcalde. Ben, o noso voto vai a ser a favor, moi brevemente. Queremos que este é un expediente de carácter técnico. Supoñemos que algunhas construcións dai referenciadas pois ben modificaron uso, modificaron a construción ou simplemente había algún tipo de erro por cuestión de omisión. Entón, estamos de acordo, como non pode ser de outra maneira, en regularizar as situacións que non se atañen a dereito e que tributen polo que teñen que tributar, máis nada. Gracias, señor Prado, portavoz do PSOE. Vamos a votar a favor da proposta da alcaldía porque nos parece que é legal actuar desa forma. Gracias. Moitas gracias, señor Prado. Señor Iglesias, portavoz de Antimenide. Tamén vamos a aprobar a proposta. Non sei se fai falta un turno máis. Bueno, pois se non fai falta un turno máis, procedemos á votación deste punto 6 e votos a favor, entón. Entonces, votos en contra, aprobase por unanimidade. E, dado que non hai máis puntos que tratar, dase por pechado